pregunta no ar, pero hai moitos máis temas aquí. No, boas tardes, e Xacobo, déxame hoxe falar, que como ves, como ves, un tema tamén polémico, a firma de moda Desigual, sempre provoca polémica, faga o que faga, e unha máis. Ben, contratou a unha modelo que ten unha estrana enfermedade na pel, chámase vitíligo esta enfermedade. En palabras sinxelas, a color da pel pois desaparece, hai unhas manchas brancas que aí aparecen, Fátima. Vai sendo unhas manchas brancas porque morren esas células que nos producen a pigmentación da pel, no? O caso é que a controversia sempre está servida en campañas da marca Desigual, da marca catalana, pero neste caso o elixir a unha modelo que fixo da súa enfermidade a súa principal baza para o éxito convirtea nunha historia de superación e tamén para normalizar unha enfermidade, o vitíligo, que coñecemos máis de preto neste vídeo. A coñecida marca de roupa catalana Desigual vende fichar a modelo canadiense Winnie Harlow para a súa liña de lunares da tempada outono-inverno 2014. O curioso desta noticia é que a modelo canadiense de 19 anos padece vitíligo, unha enfermidade da pel que causa manchas brancas en distintas partes do corpo. Isto débese a que é unha enfermidade degenerativa, na que os melanocitos, as células que producen a pigmentación na pel, van morrendo. Co eslogan Desigual e os lunares que derrochan actitude, esta marca, caracterizada pola súa publicidade provocadora, presenta a modelo con vestidos, americanas, cazadoras e bolsos de lunares brancos sobre fondo negro. Desigual afirma escoller a Winnie Harlow por ter feito da súa particular pel a súa mellor baza para resaltar a súa exótica beleza. Harlow naceu en Toronto, estudiou xornalismo e é unha amante das viaxes. Sufriu unha infancia dura, con vitíligo diagnosticado dende os 4 anos. A modelo tivo que soportar, segundo afirma, que os compañeiros do colexio lle chamaran cebra ou vaca, pero ela conseguiu dar a volta á súa especial estética e convertila nun desafío polo que loitar. Agora ábrenselle as portas do éxito tras a súa aparición este verán no programa estadounidense America's Next Top Model, presentado por Tyra Banks. Hai outras persoas famosas que sofren o vitíligo, como foi o caso de Michael Jackson, quen confesou padecer esta enfermidade a Oprah Winfrey nunha entrevista no ano 93. Despois da súa morte, a autopsia confirmou que o rei do pop tiña o vitíligo e agora sabemos que o seu fillo maior, Prince Michael, de 17 anos, tamén o padece. Pero non fai falta irnos tan lonxe. Lucy, como lle gusta que lle chamen, ten 25 anos, é enfermeira e vive en Bertamiráns. Ten vitíligo. Estivo moitos anos agochándose da sociedade por mor da súa enfermidade, pero hoxe en día é todo un exemplo da superación e do importante que é querernos a nós mesmos tal e como somos. Desde o ano 2010 escribe no seu blog O vitíligo está comigo, dende onde fala sobre a enfermidade e sobre a súa experiencia persoal, sobre todo para axudar a quenes aínda non conseguiron sair da escuridade na que te envolve esta enfermidade, e que Lucy ten moita luz. Todos tenemos cosas diferentes a los demás y eso es lo que nos hace únicos. Esa rapaza que veñen de escoitar é todo un exemplo de superación, de falta de complexos, de vitalidade. Lucía ten esa enfermedade, dicía eu que extraña, non é tan extraña, o ten o 2% da poboación, padece vitíligo, a pel perde o seu color. Lucía, parabéns, iso xa antes de empezar, benvida. Gracias. 25 anos, dame permiso ela para decir a súa edade, vives en Ames, en Bertamiráns. Pero son da Baña, Son de Abaña. Da Baña, vale, pero vives ali. Bueno, ti acabas de verte nesa reportaxe, acabas de ver o contido desa campaña, unha rapaza máis nova que ti aínda, 19 anos, Winnie, que protagoniza esa campaña de Desigual e o fai sin complexos. Ti que opinas desa campaña, Lucía? É un exemplo para todos, posto que gracias a esta campaña esta enfermidade dase a coñecer, bueno, quizáis así a xente nos chega a comprender de unha forma máis natural, non nos mira tanto como que che pasou, sofriches unha queimadura, nos queda mirando sempre, como teñen esta curiosidade, nos quedamos así como que, bueno. Cando detectaches a túa enfermedade? Eu non detectei, aos 4 anos tive, o sea que... Os 4 anos, os seus pais foron os que me levaron. E cal foi a súa primeira reacción, segundo te contaran?
Nada, eles viron unhas pequeniñas manchas nos meus dedos, pois dixeron que raro, porque aparte había unha componente dunha familia pois que tamén o tiña, pois dixeron, bueno, pois levámola ao dermatólogo. Porque eso vai de familiar a familiar? Sí, bueno, hai diferentes causas. De feito, por iso mismo non hai tratamento, porque pode vir polos xenes ou por traumas, por hipotiroidismo, hai diferentes causas, non se sabe ben. Lucía, cando eras máis pequena, todos os que ao mellor somos algo máis diferentes cando somos pequenos, os nenos son moi cruéis moitas veces, non sei se ti pasaches por etapas nas que os rapaces non se portaban de todo ben contigo. Sí, había de feito hai un día que fun a unha verbena dun pobo, pois acórdome de... Santa Comba. Santa Comba. No, pero tiña 10 anos, e nada máis. Bueno, acórdame que estábamos con uns nenos facendo a roda típica que nos agarramos coas maus, así, pois un neno quedouse mirando e non quiso dar mamao porque pensaba que iso se contaxiaba. Pero que hai que deixar clarísimo que non é contagioso, pero que é certo que aínda que as consecuencias son moi leves a nivel físico, é dicir, non peligra a vosa vida, en realidade sí que as consecuencias físicas son moi visibles e sí que repercute directamente na autoestima, imagino. Claro, a ver, eu agora mismo levo ben. Aparte que non o teño no rostro, pois quizáis iso axuda. A xente que o ten no rostro, quizáis a de pel máis oscura, pois iso dificulta moito o seu día a día. Pero bueno, eu agora levo moi ben, antes non tanto. Lucía, é posible que este escoitándonos, véndonos moita xente coa mesma enfermedade ou parecida, que teña consecuencias similares. Ti que lle dirías a esa xente? Que isto non limita. Podemos alcanzar os nosos soños con isto e con máis cousas. De feito, bueno, iso pasou co tema de Winnie, da modelo esta, porque podemos alcanzar o que queiramos. Eu son enfermeira, son técnico superior de educación infantil e, bueno, quixen facer o que... Bueno, rachando capana, Sí, señor, sí, señor. 25 anos, xa leva estudios e unha vitalidade. Sabes que a Winnie, a esa modelo, de pequena, ela comentou nunha entrevista que a chamaban cebra e vaca, e superou, foi un programa de televisión o que presenta Tyra Banks, bueno, como a ti, rachou coa pana, ten agora, estamos vendo, un éxito tremendo na televisión, no mundo da moda, e agora aproveitan, bueno, pois para facer caixa, para gañar cartos con ela encantada, non? Lucía, eu quería preguntarche en que momento, porque tiñas problemas na adolescencia, cando eres un poquinho máis nova, en que momento decides facer ese blog, o vitiligo está conmigo, en que momento te sintes forte para empregar ese blog para axudar os demais? Pois foi no segundo ano de carreira. O noso profesor de informática dixonos que tiñamos que facer un blog con unha temática sanitaria e dixen, bueno, pois esta é a miña oportunidade, vou facer que a xente sepa o que teño. E, bueno, limitábase máis a clase, a que souperan os da miña clase. Comecei a facer, bueno, souperan os da miña clase, os de España, os de México. Pero hoxe en día tes moita xente que te sigue de outros países, non? Contas un poquinho como esa experiencia con eles, porque penso que están moi agradecidos moita xente a esa labor. Sí, a verdade que sí. Non sei, quizáis dos países de América do Sur, pois hai un montón de xente que ten esta enfermidade. E, bueno, pois os de México, sobre todo os de México, un montón de xente pois dali ponse en contacto comigo para que lle asude, para que lle dé consellos. E, bueno, pois eu non sei, conto que o que pasa por min e como vivo eu agora. E, bueno, ás veces son un exemplo, non sei. En ese sentido é un xeito tamén de normalizalo, imagino, e penso que sí que é alabable pois a campaña da marca catalana Desigual, que continúa un pouco ca mensaxe de sempre, que é a de alabar e celebrar a diversidade, porque precisamente tanto na moda como na vida todos somos únicos e irrepetibles, e aí está o encanto de cada un, non? Claro. Un aplauso. Este aplauso non é para nós, é para ti, Lucía. Parabéns, sabemos que costou un poquinho traerte aquí ao plató de Boas Tardes, pero miren que sonrisa, que alegría de vivir, que encantada consigo mesma está, e de verdad, felicidades. Quédate con nós, porque si pasamos dunha polémica que crea sempre esa firma de moda, da que estamos a falar a unha, bueno, non ten nada de polémica, é unha maravilla o que están facendo na revista Galicia de Moda, como facer dunha reporteira unha portada desa publicación. Someteuse a esa proba